O ritmo de vida actual no que cada vez é máis difícil compatibilizar a vida laboral e familiar, xunto coa situación derivada da COVID, foi o nicho de negocio perfecto para que este emprendedor rianxeiro, Sergio Iglesias, decidise crear a súa propia empresa de servizos. Mais recadiños xorde para iso mesmo, darlle ao cliente o que este demanda, sen que teña que moverse da súa casa. No tempo este do COVID, que tuve que regresar dunha aventura que estuve por Escocia, vin que en Rianxo facía falta o acercamento entre os comercios e máis as casas, e deso naceu. E vía que había unha carencia de o trato coas persoas maiores. Principalmente o noso é o trato ás persoas maiores, ainda que agora temos moitos máis servicios como lavandería, comida a domicilio, comprando súper, etcétera, etcétera, etcétera. Este, o servizo de acompañamento a persoas maiores, é precisamente agora o que máis demanda ten. O acompañamento aos centros médicos de persoas maiores, tanto sea hospital, como a farmacias, como a compra ao supermercado, eso é o que máis nos demanda a xente. É que realmente temos un horario de 6 da mañá a 12 da noite e témolo moi repartido. As primeiras horas son para atender aos centros médicos, depois ao comercio, e de 2 da tarde a 4 da tarde son comidas. Despois de 4 da tarde a 8 son comercios e despois volvemos á noite cas comidas. Apenas uns meses despois dende o seu comezo, o resultado non pode ser máis positivo. Polo de agora a súa oferta é só para Rianxo, aínda que non descarta estendela tamén a outros puntos da comarca, xa que a iniciativa está a ter un grande éxito. De momento, nestes momentos, só me vou ocupar de Rianxo e das parroquias, pero nun breve tempo vamos a expandirnos. Para contactar con el e demandar o servizo que se desexa, só hai que chamar o teléfono 611 69 90 25 ou a través das súas redes sociais. Mais recadiños.